Esta fin de semana terá lugar o Diverdesa. O concelleiro de Deportes, Xoán Carlos Castro, falaba para o programa Vai e Ven desta canle. Vemos algúns extractos da entrevista. Bueno, pois mira, desde o Concello, desde a Asociación A Cambadela, pois consideramos que poñer de manifesto toda a oferta deportiva que hai na estrada, que é moi amplia, pois era un momento de darlle unha oportunidade. Evidentemente a toda non vai ser posible nesta ocasión, pero sí, desde logo, a unha grande maioría, dado que o entorno que a praia fluvial pois é irrepetible, non? Temos tido, como temos falado en outras ocasións, nas festas da estrada, pois participación deportiva de diversos índoles, promoción de, a parte de moitos clubs, pero o que é na zona do río, da praia fluvial, todo vai por diante xa. Agradecer a colaboración da Sociedade Caza e Pesca Río Ulla, que tivo ben prestarnos estas instalacións para poder organizar, pois, como xe dicía, unha concentración deportiva, dous días neste caso, día e medio, sábado, máis e domingo, pola mañá, pois, de festa deportiva. Cada quen ali, pois, estruturado en horarios, como ven no programa que se presentou, pois, cada quen pode facer patente o seu deporte, non? Dicir, bueno, pois, temos estes campeóns, vai haber unha megafonía onde se vai anunciar o comenzo de todas as probas, pero, bueno, iránse solapando no tempo, non? Cada cuarto de hora, pois, comenzará unha, pero bueno, a nosa idea é que funcionando así dunha maneira pois estruturada, pois ao largo de día e medio, pois malo sea que nos hayan moitas actividades deportivas. Hai algunhas que evidentemente non son da estrada, nos queríamos que da estrada tuveran o máis posible, pero teremos tamén loitas de outras comunidades, como a loita leonesa, a gallofa de Portugal e a loita canaria. É a primeira vez que se xuntan desde logo na estrada. Onte comentabas na roda de prensa que a nivel Estado xa tamén é das primeiras que se xuntan tantas e tan variadas loitas, e bueno, e xunto con elas pois haberá badminton, haberá baile, haberá, bueno, moitas actividades deportivas que se poden desenvolver neste entorno. Hai un servicio na praia de polvo, bueno, churrasco para variedade. Esperamos que a xente se quede ali, siga a tarde, bueno, vai haber hinchables para os nenos, xogos tradicionais para os maiores, bueno, vai haber todo tipo de variedade que a persona que queira, como decía antes, achegarse a un entorno incomparable como é a praia fluvial, pois vai a poder facelo, e desde logo excusa para volver, o de tela evidentemente, non? O sea, para volver, para regresar para a estrada, digamos, pero para quedarse ali vai ter máis. Tenes máis actividades, así como, por exemplo, que poderíamos... Mira, pois, mira, hai despois, no apartado de xogos tradicionais, bueno, hai chave, hai estornelo, hai diversos xogos onde se pode, pois, tirar a corda, hai varias modalidades, incluso estaban fabricando ali, pois, uns tiros con tirapedras. Eu, a verdade que xa hai anos un tiro con un tirapedras, non, pero, bueno, vai estar ali por se alguén quere, vai haber un monitor pendiente deso tamén, e despois, pois, vai haber, pois, como non, na estrada non pode faltar as rutas turísticas de TT, pois tamén van a ter o seu momento de unha saída, teñen xa un recorrido xa planificado, con volta ao mesmo entorno. E, bueno, olvidamos da petanca, que vai haber petanca tamén, que é un deporte que, por exemplo, aquí en unha localidade de outro concello, pero próxima, como é a Bandeira, hai auténticos campeóns de petanca, entonces, pois, parece que vai haber algo deso tamén. E, bueno, despois o tema de loitas, que son as que se van desenvolver sobre a tarima que se montou, que se pode ver, pois, espectacularmente todas as modalidades que hai. Bueno, recordámoslo onte tamén, pero decirlo aquí para que os ouvintes o sepan, ouvintes evidentes, evidentemente, que nos poidan ver, pois que vai haber unha recepción por parte do alcalde a 1 da tarde a todas estas persoas que veñen de fora da comunidade galega, pois para que se sintan pois como na súa casa, non? Claro, van a roupa. Efectivamente, van a hacer un detalliño, van a hacer un detalliño con eles, van a hacer unha visita pola estrada, e que a mínima pois irán a comer e seguiremos pola tarde. Por exemplo, non sei se a nivel galego, pero a nivel estradense, dende logo, creo que é a primeira vez que se acerca unha exhibición da gallofa, non? Sí, efectivamente, por eso te comentaba antes que a reunión de diferentes, xa non o número, senón o tan diferentes, loita canaria, gallofa portuguesa, loita leonesa e loita galega, pois faino único neste caso, a primeira vez. Entonces, pois tamén en Portugal tamén teñen esta modalidade moi recuperada e vamos poder disfrutar de unha demostración que nos vayan a facer. E, bueno, nos encantados de poder contar con esta participación do país veciño, de Portugal.
E despois, bueno, xa para ir rematando algo pois tamén moi importante que terán aí os espectadores, estas actividades teñen algún tipo de custo? No, por suposto. No, ao contrario, nós o que queremos é que sea accesible a participación, desde logo a entrada é gratuita, e o que achegarse a cada actividade só faltaría, vamos, que unha das condicións que puxemos xa é que sea unha demostración todo o mundo entendeu, evidentemente, como non podía ser de outro xeito. Bueno, outra cousa é a comida e isto, evidentemente, efectivamente, conta de cada quen. Pero que a mostra que se vai fazer ali ou as demostracións diversas, eso vai a ser. Convén estar pendiente precisamente para ordenar, porque ao mellor eles non van estar todo o día, digamos, nin correndo, nin facendo funk, entonces están un pouco pendiente do programa porque aí é no momento que poden acceder a velo e a contactar mellor que as persoas que están interesadas. Entonces, despois do resto, pois sí, totalmente gratuito. O sea que vamos, está aberto para todo o mundo, completamente gratuito.